Pasou por riba do conxunto deportivista, ademais marcou moi cedo e non tivo ningún tipo de problemas para golear a un equipo que está moi tocado. Semella que van facer falta decisións importantes no conxunto deportivista, veremos de que tipo. Selotina pode dar coa tecla, cambiar algo do xogo do equipo, pero o certo é que agora mesmo todos son problemas no conxunto deportivista. O partido empezaba con ese cartón amarelo para Lopo, que xa condiciona todo tamén, claro. Tamén, un dos centrais condicionou. Lopo que errou, por certo, na xogada do primeiro gol. A acción da man de Lopo resolvíase co lanzamento de falta de Cristiano Ronaldo. E aí chegaba o córner co que ia inaugurar o marcador o Real Madrid. Cristiano Ronaldo remata así co fallo na marcaxe de Alberto Lopo. A pretendida seguridade defensiva outras temporadas totalmente quebrada nesta liga, non só polos goles apañados, senón pola multitude de ocasións que lle xeraron ao Deportivo en varios dos partidos disputados nesta liga. Lembramos agora mesmo o do Sevilla, que terminou 0-0, pero a verdade é que o Sevilla aquel día puido marcar moitos goles, grazas ao home que ocupaba a portería, Manu. Evitou o Deportivo a derrota aquel día. Que le dicen no Bernabéu porque por fin se marcaba pois pronto nun partido, coas ocasións que estaban a fallar ata o momento, sí, no Madrid, atopaban a facilidade para marcar. No Madrid precisaban un encontro de sufrir menos, de poder iniciar os partidos con facilidade, co marcador a favor, e iso, pois, facilitar despois o xogo do conxunto branco. Por aí apareceron varios dos xogadores, Di María, Osil, Cristiano, Higuaín, aí está Lendoiro con Florentino Pérez. Nunha semana na que Mourinho cumpriu, confiou en Higuaín a pesar de todo o que fallaba, confiou en Cristiano Ronaldo, que xa dixo que era intocable, e respondeu o que dicía él, que iba a confiar nos homes que estaban nese momento no terreo de xogo. O segundo que chegaba enseguida. Sí, esa manobra un tanto estrana en principio de Osil, que se ia cara a esquerda para rematar coa súa perna boa, e acabou en gol. Era o minuto 24, do Deportivo non había novas en ataque, apenas pasaba do medio do campo, un Deportivo que deu a impresión por momentos de sair xa derrotado ao céspede do Santiago Bernabéu. Despois desta forte goleada queda xa último na clasificación. Iso sí, hai moitos equipos por diante que están a un punto, a dous ou a tres, é dicir, a situación non é ni moito menos desesperada, se non fose pola atitude, máis que atitude, a resignación que parece existir agora mesmo no conxunto deportivista ante as lesións, ante o mal xogo, ante a falta de acerto tanto na defensa como na dianteira, falta de xogo no medio do campo. En fin, moito traballo para un Lotina que lembren que noutras temporadas xa conseguiu sacar situacións complicadas adiante, porque non pode ser tamén nesta que acaba de comezar. Seguimos a ver os ataques madridistas. Para xogadores tamén do Deportivo verse tal e como ia a primeira metade con tantos goles, ter que soportar o que restaba de partido con un Real Madrid moi motivado, pedindo moitísimos goles, porque mellor que outra ocasión despois xa deste tanto de Di María, con 3-0, igual baixaba o pistón o Real Madrid, pero é que realmente hoxe no Bernabéu había fame de goles. É que o Madrid necesitaba un partido como este. Non iban parar, sí que o sabían os xogadores do Deportivo. E agora mesmo, pois xa Mourinho pode presentar eses números de equipo goleador. E lle funcionou, o de blindar a plantilla, o de non facer declaracións durante 2 días, o de, na teoría, apoiar os seus xogadores. De todos os xeitos, non sempre se vai a encontrar un equipo tan brando en fronte. O Deportivo é que xa saiu moi condicionado os primeiros minutos, está a pasar por moi mal momento o conxunto coruñés, e diso aproveitouse o Madrid o que lle saiu, pois prácticamente todo, acertou no remate o que outros días fallaba. Xuntaronse as dúas cousas, claro. Máis xogadas de ataque, vemos como o Madrid intentaba incluso recrearse nas accións dentro da área. Perdía aí a oportunidade de Cristiano Ronaldo de marcar outro tanto máis antes do tempo de lecer. Mourinho que marchaba xa cara aos vestiarios antes desta xogada, coa que prácticamente terminaba a primeira metade. Mourinho que acostuma, cando está chegando o encontro o tempo de lecer, a marchar antes cara aos vestiarios. Son imaxes xa do segundo tempo, e isto que Ralasat resume tamén o que lle acontece ao Deportivo na dianteira. Comentamos en varias oportunidades que non debe ser fácil ser dianteiro no Deportivo, porque apenas chegan balóns con claridade, o equipo non ataca con fluidez. Que se está falando moito de que non marcan os dianteiros, pero que tampouco hai moitas ocasións, non, para que podan marcar. E o que pasa é que tamén, se as poucas que tes, pois as estragas como esta de Lasat, pois claro, así Lotina se lembra agora de Rubén Castro, que marca goles no Betis. Que vai a xornada este tamén, ainda por riba, que marcou Rubén Castro, marcou Sergio, marcou Pandiani, marcou Dioni no Fabril. Efectivamente, o Madrid pois aproveitando para deleitarse co xogo, marcaba Higuaín no minuto 53, o 4-0, por certo, en fora de xogo. Sí, en fora de xogo. Hai un fora de xogo, este tanto é ilegal, evidentemente non se pode excusar o Deportivo nesta acción.
probablemente terían chegado tamén máis goles neste partido. Sí, porque hubo un momento no que o Madrid parecía que se precisara, non sei, 7, 8 goles os ia meter. Outra oportunidade para o conxunto deportivista, pouco a pouco o Madrid, pois claro, xa cedía algos espazos atrás, pero aí estaba Marcelo para evitar ese remate dun Juan Rodríguez que posteriormente sí que conseguiría, cando menos, o gol da honra deportivista. Vemos esta nova acción de ataque dos coruñeses, aí interponse Pepe na xogada de la Satenui. Máis dominio de balón por parte do Madrid no medio do campo. Balóns cara arriba, xogada de despropósitos defensivos. O Madrid saen as cousas aínda que non quere, e C. Castro marca na propia portería. Un C. Castro que aínda por riba mancaría os minutos despois. Unha lesión máis, ademais. Estánse a lesionar, xa non o digo agora por C. Castro, pero claro, se te falta Ricky, se falta Urreta, que aparecía no primeiro partido como un home que parecía que ia aportar algo. Michel, todos se xunta, Valerón agora un mes de baixa, non tes fútbol. Realmente o Deportivo agora mesmo é un equipo pois prácticamente sen fútbol. Guardado non o pode facer todo, aínda por riba vendo un mundial, vendo unha pretemporada exixente da súa selección, en fin. Continuaba a festa madridista con goles fallados como este por parte de Cristiano Ronaldo, polo menos xa non mostraba esa ansiedade de outros partidos, o encontro estaba resolto. E por aí a chegar, pois, o tanto da honra deportivista. O primeiro de xogada, non? Que marcan toda a temporada o Deportivo. O primeiro de xogada. E tivo que ser Juan Rodríguez o que remataba así de cabeza no minuto 78 para marcar o que nese momento era o 5-1. Juan Rodríguez que sempre responde todas as temporadas, Igual o mellor parece que comeza no banco, pero acaba xogando sempre. Acaba sendo imprescindible Juan Rodríguez sempre. Outro que estaba lesionado, que nos esquecíamos, Juan Domínguez, que é un home que tamén podería entrar no medio do campo. Que aportan solucións, o mellor aí, non? Claro. Nos esquecíamos de Aranzubía, ainda que Manu está cumprindo, o sea, a verdade é que tampouco ten a culpa dos goles do Madrid, e chegaba o sexto de Cristiano Ronaldo. Son moitas circunstancias que, a verdade, están a estragar este principio de temporada dun Deportivo que precisa cambios radicais, non sei se no estilo de xogo, haberá que probar outras cousas, en fin. Xa dicía Lotina que iban a pasar mal, e seguramente estaba vendo todo o que podría pasar, sempre como o mellor ve moito máis con luces largas, máis que a nós, non? Sí. E seguramente vía todo isto que iba a pasar, e desde logo vai necesitar a axuda de todo o mundo. De usted y de su figura en el banquillo. Sabes, de cuántas las dudas a mi respeto me hacen, por un lado me motivan, por otro lado me hacen reír. Porque si tú tienes dudas de un entrenador que ha ganado lo que yo he ganado, tendréis que decir cuáles son las condiciones que un entrenador debe tener para tener el derecho de trabajar en vuestro país. Tienes que decir si necesita de tener 3 Champions, si necesita de tener 7 campeonatos. Yo no tengo ni 3 Champions ni 7 campeonatos, tengo 2 Champions y 6 campeonatos. ¿Es suficiente para tener el derecho de trabajar aquí? Sí, ótimo, continúo con mi trabajo, tranquilo, con la misma tranquilidad hoy que tenía después del empate a 0 de Levante, después del 0-1 de Auxerre. No somos hoy el mejor equipo del mundo todavía, por haber ganado 6-1 al Depor, como no éramos el peor equipo después de empatar en Levante 0-0. Estamos en construcción. Y no es ni ese resultado, ni los aplausos de los aficionados que me hacen pensar que el trabajo está hecho. No, el trabajo continúa en el inicio, pero son 8 partidos oficiales, 6 de campeonato, 2 de Champions, y ahí estamos, tenemos 6 victorias, 2 empates, y estamos en construcción y los jugadores están cada vez más a gusto. Me parece que hoy se ha sentido un poquitín la diferencia, que es jugar martes y domingo, o jugar miércoles y sábado, o jugar sábado y martes. Hoy jugamos domingo después de jugar el martes, y tú sientes inmediatamente una frescura en las piernas, una salud física que después te permite jugar a un ritmo completamente diferente. Pero yo muy tranquilo, tenemos mucho que hacer, tenemos mucho que trabajar.